Este é un acordo eh, relevante, xa coñecedes os termos, creo, nestes momentos pois, o que estamos a falando é pois, desa posibilidade de, de construción, de dotación dun aparcadoiro eh, fundamental de tanto en, en, altura como soterrado, eh, onde vai haber pois, máis de mil prazas eh, máis que non só esa construción dese aparcadoiro absolutamente necesario e prioritario, senón onde tamén vai haber pois, unha humanización da contorna e a mellora da calidade urbana en xeral en toda unha superficie máis ampla que se vai definir a través dese eh, PIA, dese eh, proxecto de interese autonómico que será tamén acordado entre as dúas administracións. Pensade que temos que licitar a redacción do proxecto o axudicatario ten que redactar o proxecto unha vez este o proxecto e supervisado o proxecto temos que licitar a construcción do aparcadoiro, polo tanto estamos a falar eh, mínimo de 2026 cando se inicia a construcción dese aparcadoiro ou podamos ver xa en parte esa realidade de aparcadoiro.